O mes de suño será mes de festa en Poio. Arrincan os eventos este venres día 1 coa romería tradicional de gaiteiros Manuel Villanueva, que devolverá a Raiboa o ambiente das romarías tradicionais, con postos de gastronomía e mostra de artesanía, ademais dos concertos de champurrada, a roda e masmadera. O domingo 3 celebrarase a 13ª edición do Festival de Intercambio Folclórico Asociación Cultural Vides Novas, e o domingo 16 inaugurarase a mostra de canteiros no Casal de Ferreirós, onde os alumnos da Escola de Canteiros presentarán os traballos realizados ao longo do curso. A Semana Grande das Festas de San Xoán comezará o 22 de suño coa lectura do pregón e un pasarrúas popular organizado polo colectivo Mais Cantos, no que se recuperan os cabezudos e se fará unha cantada colectiva. Este mesmo día entregaránse os premios aos gañadores do concurso do cartel das festas e aos deportistas máis destacados da tempada. Rematarase a xornada coa degustación de rosca e viño na Praza do Mosteiro e a actuación da Escola de Música Tradicional de Poio. Entón, o que propoñemos é, arredor da música popular, pois facer unha convocatoria o máis aberta posible, o máis inclusiva posible, para que todo o mundo poida disfrutar do que é o concepto de festa e de festa popular. Para iso un pouco vamos a integrar diferentes disciplinas para que facer algo moi bonito, que é ir en torno a dous conceptos, que son, por un lado, a purificación do San Xoán, e logo tamén a parte máxica do San Xoán, que é ancestral, que é a parte do cacho de San Xoán, do poder curativo das ervas. O día 23 será o momento das alboradas, sardiñadas, verbena e do prendido da fogueira na seca. A Concelleira de Cultura aproveitou para lembrar o prazo de solicitude para as fogueiras particulares, que será entre o 4 e o 18 de suño, e lembrou que non se permitirán na praia de Xiorto. As festas continuarán con alboradas, verbenas e concertos os días 24, 25 e 26, día no que haberá tamén un espectáculo de animación infantil. Decía ao inicio que era unha programación pensada en que todos os ratios de idades da nosa poboación estivesen representados e os espectáculos infantís o fan na xornada do luns e do martes, mantendo eses espectáculos de animación no Parque da Memoria que comezábamos a poñelos en marcha o ano pasado. O programa de Cóntame un conto, tanto o luns como o martes ás 8 da tarde no Parque da Memoria. O martes estará o show infantil Sabor e luns a animación infantil Sabor e o martes o afiador do Magoteto. O día 1 de suyo terá lugar na Praza da Granxa o Festival Solidario fin de curso da Escola de Acordeóns de Campelo. Pecharánse os eventos festivos o 6 de suyo coa xa tradicional sardiñada popular para os maiores do Centro de Servicios Sociais na Casa Rosada.